Sabiades que a Deputación de Pontevedra conta cunha escola para formar futuras e futuros gandeiros? Está na finca Mouriscade e nela participan rapazas e rapaces desde os 8 aos 25 anos. A súa xornada comeza ás 8 da mañá. O que máis me gusta da escola de gandeiros é estar cos animais. Gústame manexar as vacas, cortarlles o pelo, facerlles as camas e pasealas. Na escola coñecen o traballo que se realiza nunha explotación profesional e inícianse no manexo para concursos. Mouriscade volverá a enviar representantes ao certame de manexo de gando máis prestixioso do continente, que se celebra en Bélxica. Imos ao certamen de Young Brothers School en Bélxica, que é unha escola internacional na que compiten grupos de varios países. Aquí preparámonos facendo as mesmas actividades que imos facer ali. Eu de maior quero facer unha carreira de veterinaria, ter a miña propia granxa, quero ter xenética para poder ir aos concursos. Entre todas e todos garantimos o futuro do noso rural.